Nos vindeiros minutos falamos en clave social e nos gustaría hoxe poñer en valor o traballo de Alcer, Alcer Coruña neste caso, que nas últimas semanas desenvolveu unha serie de actividades de formacións, de conferencias, de charlas con un obxectivo os usuarios e usuarias da Escada e o seu entorno. Centro Municipal Ocupacional, que como saben está destinado a usuarios e usuarias con discapacidade intelectual e que recibía a visita de técnicos e técnicas da entidade, neste caso, para falar de temas moi diversos. Contamos de seguido aquí en este programa en clave social con Alfredo Saborido, que, como saben vostedes, é o coordinador da entidade. Alfredo, que tal? Moi bons días. Moi bons días a todos e a todas. Antes que nada, gracias por atender a chamada de Radio Culleredo e nas últimas semanas decíamos un vencello moi especial con Culleredo, con unha serie de charlas que pues diferentes técnicos e técnicas da vosa entidade pois facían. Cal é o balanzo xeral, Alfredo? Pois o balance xeral da actuación, a verdade que é positivo, poder colaborar co COM da Escada, é dicir, o feito de o final non deixa de ser extrapolar, non, o traballo de Alcer, non, que traballa cun colectivo específico, extrapolalo o traballo que nos facemos, que ao final non deixa de ser traballo con persoas con discapacidade, e hai moito da labor que nos realizamos que se pode extrapolar e que pode chegar e facilitar, non, a vida de outros usuarios, aínda que non sexan persoas con enfermidade renal crónica, non? O que nos chama a atención e a mí me gustaría resaltar, e yo comentaba a Alfredo antes de empezar a entrevista precisamente, ese carácter, non sei se dicir multidisciplinar, pero con moitos temas que demostran pues toda esa área grande de aspectos que abordan os servizos que ofrece Alcer e tamén os temas de interese que poden ser precisamente da entidade dos usuarios e usuarias. Había un poquinho de todo, non? Se abordou un abano moi amplo. Sí, ao final non deixa de ser a visión integral de intervención desde a que traballamos en Alcer, é dicir, a visión da intervención en todos os aspectos que conforman o proxecto de vida das persoas, non? Neste caso se fixeron intervencións desde aspectos que teñen moito que ver con cousas que afectan directamente a enfermidade renal, como poden ser cuestións relacionadas co social, ou ben cuestións relacionadas ca nutrición, non? Sabemos que a enfermidade renal afecta directamente no teu proxecto de vida pola adaptación que tens que realizar respecto ás pautas, non? Ou as novas pautas de alimentación que debes de adquirir para poder vivir con enfermidade renal crónica. En estes momentos sabemos e somos conscientes de que facer promoción, non, de hábitos de vida saudables, que saibamos como se debe de comer, que cousas pois deben de ser esporádicas e que cousas deben estar na nosa dieta no día a día, así como as cuestións vencelladas, non, as profesionais do traballo social, non? Todos aqueles recursos, todas aquelas prestacións, todos aqueles dereitos, non, que como persoas con discapacidade temos e debemos de recoller, son así como que están disculpade. Foron dúas, non, das intervencións, o feito de intervir desde a especialidade da nutrición, desde a especialidade do traballo social que nos acompaña nesa busca de recursos do sistema de benestar social, e despois, pois o mellor, aspectos que non están ou polo menos que non os coñecemos tanto, como é a terapia ocupacional, non, que nos axuda a manter maior independencia nas actividades da vida diaria, e por outra banda a sexoloxía, non, que parece que o noso plano erótico e sexuado moitas veces o deixamos de lado ou parecera que non existe, non, cando ven acompañado da palabra discapacidade.
E todo eso precisamente a un entorno, un público moi especial como é o da Escada, porque a maioría das charlas hagas a de recursos, digamos, administrativos, o tema da traballadora social, con todas as axudas que hai para as persoas, que iba máis dirixido tamén a familiares, pero sobre todo o público foron os usuarios e usuarias, que segundo nos contaban os intervintes e as intervintes, amosaron unha disposición e unha capacidade e unhas gañas de coñecer e de aprender cousas encomiable, non? Sí, correcto. A verdade é que o propio CON foi demandante deste grupo de intervencións formativas, non? As persoas usuarias da Escada, neste caso, tanto os familiares como as persoas usuarias, foron especialmente demandantes de calquera das temáticas, é dicir, non houve un pico, non, de demanda máis nunha que noutra, porque que ao final todas estas cuestións forman parte do proxecto de vida e forman parte do noso día a día e forman parte das dificultades que nos atopamos as persoas con discapacidade. E cando digo con discapacidade, abro 2 puntos e digo físicas, psíquicas, intelectuais, orgánicas, sensoriais. Alfredo, que peso ten precisamente este tipo de actividades, igual que a fixestes vos estas semanas atrás na Escada, tamén teredes outras citas en outros lugares? Que papel ou que porcentaxe ten dentro das actividades e os servizos que fai Alcer normalmente? Supoño que a axenda é apretada, non? A axenda de Alcer é apretada, pero sabes, Fran, a xente que nos está escoitando, que sabedes que sempre remarcamos 2 cuestións, non? E incluso 3, é dicir, Alcer ten 3 obxectivos. Un é atender a poboación de persoas con enfermidade renal crónica, é dicir, esa é unha poboación a que nos adicamos, é a nosa poboación diana, é a poboación a que nos temos que chegar cos nosos recursos. Por outra banda, temos que sensibilizar, pero sempre dicimos que temos que sensibilizar en materia de doazón de órganos, pero non, é dicir, o terceiro punto de Alcer é o que é parte do seu acrónimo, non? Que é Asociación de Loita contra as Enfermidades do Ril. É dicir, polo cal a sensibilización ten que ir máis alá, non? A sensibilización ten que ir entendemos que ten que ir collida da man da loita, e ao final a loita ten moito que ver co educativo, a loita ten moito que ver con que as mensaxes cheguen, calen e se absorban, non? Polo cal a xenda de Alcer está chea de intervención social, de intervención de terapia ocupacional, de intervención sexolóxica, de intervención desde o ámbito da nutrición. E parte da mensaxe que se lanza, sen dúbida, é unha mensaxe solidaria e altruista vencellada a doazón de órganos. Sen dúbida é unha mensaxe de cara á poboación para que teñamos un futuro mellor, é dicir, para que podamos fagar prevención dunha enfermidade que está aumentando notablemente a medida que van pasando as décadas, pero sen dúbida unha das cuestións principais que lanza Alcer é esta mensaxe de non únicamente pecharnos a os nosos temas, senón a todo co que as entidades do eido sociosanitario podemos contribuir á sociedade, como foron neste caso estas 4 intervencións. E hai unhas semanas, hai uns días realmente, mesmo falábamos tamén co voso presidente, con Rafael, falábamos dese día da doazón, que decía da doazón e sobre todo das persoas que doan, ¿no? Que decía Rafael, o presidente de Alcer, e que lembraba un pouco ese traballo das persoas, pero tamén ese outro traballo dos que tentades divulgar e sensibilizar para que haxa máis doazóns. Logo das actividades das últimas semanas, vos quedades con unha boa sensación de que a mensaxe está a calar e de que se vai renovando ese non sei se dicir parque, non? Que me sona unha palabra, non sei se é a caída, pero ese abano de persoas doadoras ou persoas polo menos con mellor actitude a hora de estar abertas a doazón de órganos, neste caso pois podía ser RIR, pero poderían ser outros, ou aínda hai moito que remar, e moita zanxa que
moita trincheira que cavar. Ainda hai moita trincheira que cavar, aínda que sabemos que temos os mellores datos do mundo, é dicir, estamos no recuncho do mundo onde cando temos os datos da nosa poboación e ademais eu creo que é preciso que fagamos que fagamos así un poquinho de amplitude de vista, non? Da ollada. A nosa sociedade é unha sociedade solidaria, é unha sociedade altruísta e o demostra na doazón de órganos e o ten demostrado en moitos aspectos, en moitas situacións, non? Pero que sí que é certo é que moitas veces cando se está nunha situación de 8,5, de 9, de 9,5 sobre 10, manter, a veces pasar de 0 a 1 é moito máis doado ou son moito máis visibles os resultados que poder manterse cando se ten unha situación que é bastante óptima. Igualmente, a pesar de que os datos son óptimos, hai cerca de 200 persoas en lista de espera na nosa comunidade autónoma. Igualmente, moitas veces cando nos achegamos ás persoas hai moitas dúbidas sobre como realizar unha doazón de órganos. Igualmente siguen existindo medos, estereotipos, é dicir, hai unha chea de cousas que necesitamos facer moito esforzo para manter e sen dúbida para mellorar, non, a situación que temos. Pois é unha mensaxe clarísima que debemos seguir, non dormirnos, se me permiten a expresión, nos laureis e non pensar que porque estemos en bons números eso chega, porque non chega e temos que seguir traballando. A Alfredo Saborido, coordinador de Alcer Coruña, pois un pouco tamén detrás, artífice cos seus compañeros e compañeras desas charlas que tiveron lugar na escada nas últimas semanas aquí en Culleredo. Como sempre que vos chamamos, moitas gracias por atendernos e moito éxito. Ahora non sei se parades no verán moito, non pararedes, o mellor deste tipo de charlas en colectivos non tanto, pero a actividade continúa, claro. A actividade continúa, evidentemente a xunta directiva de Alcer Coruña sigue en activo, o equipo técnico que ten que tomar as súas vacacións, pero ímonos rotando, ímonos cubrindo uns as outras, especialmente durante os meses de xullo e agosto, e seguimos en activo, porque sí que entendemos que facemos unha atención que non para, é dicir, que saia o sol non fai que as necesidades desaparezan, non? Polo cal é necesario que a intervención e que a acción desde a entidade se manteña sempre. É dicir, o verán, evidentemente, sabemos que no país en xeral será un baixón, de alguna forma, o verán e máis o Nadal a nivel de actividade, pero nós desde a entidade intentamos polo menos poder mantelo. Pois que siga a actividade, que teñades éxito en todo o que fagades. Alfredo Saborido, coordinador de Alcer Coruña, grazas. Moitas gracias.